A compra desta parcela, emprazada ao carón da Escola Infantil en Cubeliños para executar o futuro centro de saúde, foi un dos puntos máis polémicos do pleno celebrado onte pola Corporación Ribeirense. O grupo de goberno propoñía a adquisición dos terreos, propiedade da Sareb, por algo máis de 800.000 euros. O Concello ten feita unha oferta económica ao Sareb por unha parcela que a Consellería de Sanidade considera adecuada para poder facer o centro de salud, e, polo tanto, para continuar posteriormente co expediente que terá que levar un expediente extraordinario de crédito, pois, lóxicamente, ten que haber acordo deste pleno, senón, evidentemente, a oferta feita non ten ningunha validez. Non saiu adiante a proposta, posto que os grupos da oposición reclaman consenso na busca dun emprazamento. Si apoiaron todos, agás o PP, a emenda de sustitución do BNG, que propón unha localización máis céntrica, accesible e dotada de espazo para estacionamento. Calquera persoa sabe que no lugar de Cubeliño hai importantes desniveis e, por outra parte, hai unha proposta que son 806.063 euros. Máis de 800.000 euros que vai valer ese terreo para construir o novo equipamento de saúde. E dende o Bloque Nacionalista Galego non teríamos ningún tipo de problema se fose un terreo axeitado para todos os usuarios e usuarias que van a facer uso dese novo equipamento sanitario. Pois ben, por que mostramos as nosas reservas? Pois temos as nosas dúbidas porque o lugar de Cubeliño presenta, como ben digo, importantes pendentes que deberían ter sidas en conta para aquelas persoas que teñen problemas de mobilidade. As inclinacións desta zona poden xerar problemas que poden chegar a dificultar ou incluso a facer que persoas con mobilidade reducida non se poidan mover por ese lugar. E por outra banda, ese espazo atópase moi lonxe de calquera parada de transporte público. A busca dun espazo alternativo deberá ser consensuada na mesa de mobilidade, conformada polos grupos da Corporación, Policía Local e entidades sociais como Ámbar ou Amicos.